Estou aquí outra vez no Alto do Seixo e vou aproveitar o vídeo que fixen hai un par de anos explicando como é isto da Porta do Alén, que está aí arriba, que, como veredes no vídeo, ten toda unha mitoloxía ao seu alrededor. Hoxe imos a viaxar ao Monte Seixo, situado na Serra do Cando, a poucos kilómetros de Cerdedo, e un dos picos máis altos da comarca de Tabeiros, Terra de Monte. Ten 8 kilómetros de subida con fortes pendentes, sobre todo desde onde está situada a Escola de Parapente. Aquí imos de Cerdedo, por aí vais a Presqueiras, e este é o cruce que vai para o Alto do Seixo. E aquí topámonos cunha formación de pedras e de rochas caprichosa, formada posiblemente como consecuencia de un grande terremoto que provocou a salida digamos, a flote esas grandes rochas que se formaron aquí no Alto do Seixo. Unha das formacións características de aquí é que ten a súa propia mitoloxía, é a Porta do Alén. A Porta do Alén, formada por unhas rochas fendidas que deixaron un espacio vano aberto e que está cuberto por unha gran rocha a modo de dintel. Posiblemente, inda que o peso é bastante grande, estudiase ca posibilidade de que esta fora a man do home que colocara aí esa rocha. Alén de di que aquel que queira ver os mortos ten que cruzar esa Porta do Alén, e a condición indispensable é que o retorno non podes decir que é o que viches dentro. A outra condición é que o retorno telo que facer pola mesma porta, porque se non o faz corres o risco de quedarte ali eternamente. É unha das lendas que se foi transmitindo a través de xeneracións co paso dos anos. Esperamos que disfrutedes desta viaxe como sempre.